Sumados en esta pasada xornada fronte ao Paio Saco, o equipo cullardense pode xa descansar e, sobre todo, celebrar ese título da categoría. Temos para que nos conte como foi este ano ao presidente e tamén adestrador do conxunto cullardense. Suso Dubra, que tal? Boas tardes. Boas tardes. Antes de nada, noraboa, primeiro polo ascenso e tamén agora polo campeonato. Moitas gracias. Bueno, a verdade é que foi ou está a ser aínda, porque quedan dúas xornadas, unha temporada realmente impecable para o Fontemayor. Sí, a verdade é que está sendo unha temporada, pode decir, redonda. O equipo rendiu a un gran nivel e a verdade é que é unha temporada, digamos, para enmarcar. Bueno, estaba xa conseguido o ascenso, pero claro, unha vez que xa se consigue subir de categoría, que era, imagino, o primeiro obxectivo do equipo, agora que estaba todo pues prácticamente rodado, a ilusión sería tamén rematar primeiro, ademais contra un rival que en principio, penso eu, partía como favorito ese Fútbol Club Rosonero. Sí, a verdade é que o equipo, despois de haber conseguido o ascenso e xornadas atrás, pois estaba moi ilusionado e moi centrado en conseguir ese título de Liga que, como ti ben dices, ante un gran rival que se presumía que podía estar aí, pero bueno, nós demostramos, creo que durante toda a temporada, que nos fixemos acreedores a ese título, como demostra os números do equipo, sobre todo en goles, esos 121 goles a falta de 2 xornadas, que se vai a unha media de 4 goles por partido, que o equipo demostrou de sobra a capacidade de que merecemos o título e ao final o conseguimos. Bueno, está claro que cando un equipo baixa de categoría se marca como principal obxectivo retornar, e ese foi o caso do Fontemayor, que o ano pasado baixaba dende a División de Honra, agora de novo retorna a esa categoría. Podemos dicir que o Fontemayor está aí a cabalo da División de Honra e da Primeira. Sí, a verdade é que sí, o ano pasado tivemos ese descenso bueno, que nos doi un pouquiño, porque, bueno, foi quizá un pouquiño inesperado, porque viñemos a haber feito unha campaña en División de Honor moi boa, pero, bueno, digamos que as lesións pasaron factura, e ao final o equipo terminou descendendo, bueno, nos marcamos como objetivo, como ti ben dís, volver á máxima categoría, e, bueno, gracias a Deus podemos este ano volver a refrendar esa boa temporada e volvendo outra vez quizá ao que nos consideramos que pode ser o noso sitio, que é a División de Honra. Claro, agora, bueno, queda tempo, quedan dúas xornadas, logo todo o verán por diante e xa haberá que pensar no ano que ven, no que imagino tamén que o principal obxectivo será a permanencia. Sí, a verdade é que sí, agora toca, digamos, que descansar e resetearse e empezar a pensar na vindeira temporada, que, bueno, esperemos que podamos asentar o equipo definitivamente nesa categoría e, bueno, mirar despois a máis longos obxectivos. Claro, porque ademais se presume que o ano que ven vai a ser realmente interesante en esa máxima categoría, tendo en conta os que equipos que están ali xa, pero os que chegan, aparte do Fontemayor, o citado antes, o Rosonero e tamén o Bizoño. Sí, sí, a verdade é que, como ti ben dices, xa é unha categoría, digamos, de moitísimo nivel, digamos que os equipos que nos vamos sumar a esa categoría, pois esperamos dar ese nivel e poder competir co resto de equipos. Bueno, pues eso será o ano que ven, tempo teremos ao longo de todo este verán para comentar a actualidade do equipo, porque imagino tamén que chegará alguna incorporación nova, ¿no? Sí, a verdade é que en principio, bueno, hai previsto unha incorporación bueno, como se suele decir, o verán é longo e, bueno, esperemos cerrar con éxito esas incorporacións que temos previstas. Pois tempo teremos para comentar todo iso nos vindeiros meses, agora a rematar da mellor forma posible esta tempada. Quedan, como dicíamos antes, aínda 2 partidos, pero agora é o momento de celebrar e sobre todo de disfrutar esta despedida da campaña. Sí, a verdade é que sí, quedan 2 partidos para disfrutar, pero, bueno, ainda temos un pequeno objetivo que, como pode ser un objetivo menor, pero facer ao noso xogador Fabri intentar que poida ser o pichichi da categoría, e, bueno, vamos a poñer os nosos esforzos para que a ver si así podría ser. Pois esperemos que así sexa. Suso Dubra, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Moitas gracias a vos. Un saúdo, ata logo.